Boa tarde, xente. Aquí estamos neste novo episodio do Mes da Ciencia contado en galego, co que comezamos a Semana da Ciencia 2020, esa semana onde se conmemorará, festexará ao longo de todo o territorio a divulgación da ciencia a través de diferentes propostas, diferentes actividades, en calquera dos formatos. Infelizmente neste ano, por causa da pandemia, moitos a nivel online, non presenciais, e que se xunta pois, con esa proposta das bibliotecas galegas públicas e máis as escolares de promover, divulgar e difundir a ciencia contada en galego. E que xa sabedes, da semana pasada, agardamos esta ao longo de todo este mes de novembro, de luns a venres, teredes un vídeo nesta ferramenta de IGTV, da miña conta de Instagram, onde trasladarei audiovisual os fíos cosíos que resumen as entradas máis vistas, máis lidas, con maiores comentarios ou con maior impacto, ou os artigos máis vistos, máis lidos, con maior impacto, con maiores comentarios, que tiveron lugar onde comecei a escribir o meu blog en castelán, Unha bióloga na cocina, logo polo 2013. Hoxe, no sexto episodio, no sexto capítulo, toca falar da sexta entrada ou do sexto artigo con maior número de visitas, de lecturas, con maior impacto, non tanto de presencia de comentarios, pero sí de impacto que tivo, e que dediquei yo a esa sustancia, a esa molécula, a ese aditivo que coñecemos como E420, que aparece nestes produtos alimenticios tan específicos, seguro que coñecedes todos, que son as gomas de mascar ou os chicletes, que dirían os portugueses. Se ve, ollastes algunha vez a lista de ingredientes, a esa cámara o pode mostrar, vedes que ten sorbitol, xilitol, manitol, maltitol, toda unha serie de nomes terminadas en ol, que son un conxunto de polialcois que son adozantes ou edulcorantes, en realidade azúcares que do punto de vista da química orgánica teñen modificada a súa estructura con a maior presencia de grupos alcohol, OH, daí o nome de polialcois, é que no caso do sorbitol pode sintetizarse no laboratorio, pero tamén obterse de xeito natural a partir da extracción de células de certos organismos superiores, que teñen un alto poder adozante, ata un 60% de dozura maior que a sacarosa, que é o azúcar común que engadimos con culleres ao café, que está composto coa combinación da molécula da glicosa coa fructosa, non? Pois é, ata no caso do sorbitol, un 60% máis doce que a sacarosa. E ademais, este tipo de adozantes ou edulcorantes, non só o sorbitol, o resto tamén, o xilitol, manitol, maltitol e demais, teñen unha boa resposta insulino non dependente. É dicir, cando unha persoa diabética consome este tipo de polialcois, non vai a sofrer elevacións moi rápidas de glicosa no seu sangue, como se ocorre cando consome a sacarosa, é de xeito máis lento no tempo, pero con igual repercusión a nivel metabólico no caso de inserir a fructosa directamente, non? Non ten esas implicacións a nivel de metabolismo de absorción deses azúcares no organismo a través da insulina, como se ocorre con os outros azúcares que non están modificados na súa estrutura, que non son polialcois, non? Pero non foi... outra cosa que de ben seguro que atoparedes sempre como frase de advertencia no etiquetaxe, que non sei se aí a podedes ollar coa cámara. Vedes que pon que un consumo excesivo deste tipo de gomas de mascar pode ter efectos laxantes. E isto por que o poñen? Porque tanto o sorbitol como o resto dos polialcois teñen unha gran capacidade para desprazar a auga do interior de certas células, destacando sobre todo no intestino grosso a súa gran capacidade de evitar a absorción final da auga e dar lugar ao que se coñece como as diarreas osmóticas, é dicir, a excreción de feces moito máis líquidas do normal,
por esa alteración na osmolaridade das células que no caso do intestino grosso corre entre a auga e o sorbitol. Por iso sempre esa frase de advertencia para non ir ao señor Roca frecuentemente como debería de ser, non? Que ademais sexa máis líquido do que agardamos ou do que desexamos, non? Pero non foi só o que vos dicía antes por estas cuestións polas que fixen esta entrada, senón porque o sorbitol é unha molécula que participa dentro de todo o noso mapa metabólico de reaccións que corren para manternos vivos e para dar lugar a todo o noso metabolismo non diría máis importantes, pero nunha das especiais particulares que é a ruta das pentosas, que o que orixina é que o sorbitol que nela ten lugar o que se orixina como reactivo intermediario desa ruta que se poida acumular na lente que temos no ollo, que chamamos cristalino, é que dê lugar a unha opacidade e a aparición das tan temidas cataratas, que non só acontecen en persoas de idosas, de idade avanzada, senón tamén en persoas que sofren hiperglicemias, hiperfructosemias frecuentes ou que consomen tamén elevadas cantidades deste tipo de polialcohol, en concreto do sorbitol. De feito, o que ocorre no caso desta produción de cataratas, desta opacidade do cristalino con o sorbitol, é que a enzima, que a sorbitol deshidroxenasa, transforma o sorbitol en fructosa. E tanto o sorbitol como a fructosa non son quen de sair das membranas das células que conforman o epitelio exterior do cristalino. E, xunto cunha glicación de proteínas intracelulares dese cristalino e a xeración de especies reactivas de oxígeno, tamén coñecidas como especies ROS, xeran todo un sistema de estrés oxidativo, altera moitísimo a estrutura interna desa lente dese cristalino dá lugar á aparición desas cataratas ou desa opacidade no cristalino que fai que vexamos como se tivéramos unha néboa constante diante ou se tivéramos o cheo de vao o cristal ou a lente que temos no noso ollo. Así que, moito cuidadiño, gomas de mascar axustas. Non só para non ir visitar ao señor Roca máis veces do que gostaríamos, senón tamén para evitar, no caso de que teñamos activada esa sorbitol deshidroxenasa, esa aparición das cataratas ou das opacidades do cristalino que podamos ter alteracións na visión. E aquí remato o vídeo por hoxe. Graciñas por chegarte aquí, por apoiar esta iniciativa, esta serie. Vémonos no seguinte. Deica logo a todos.